Bueno, pasar para atrás, eh? Es que, a ver. Vale. Ah, es que tienes el botón. Te tengo que desabrochar el botón. Vale. Hostia, que lo parió. No, Oh, aquí que no. mismo, mira. Aí. Ahora sí. Facendo cousas raras, non? Bueno, boa noite a todos e benvidos á inauguración da octava edición do Festival de Cine de Terror da Estrada, del Pánic. Nuestro festival, desde siempre, se ha caracterizado por tener un montón de actividades, muchas de las cuales hemos recordado en la exposición que está situada en el primer andar do teatro principal. Este año las cosas son diferentes, hay alguna actividad que ha tenido que ser pospuesta, pero lo que siempre nos ha encantado, lo que siempre nos ha gustado es inaugurar con fuerza, ¿no? Y este año vamos a inaugurar con un actor que no merece presentación porque es sin duda alguna uno de los grandes de la generación actual del cine y del audiovisual en Galicia. Con todos nosotros esta noche, Antonio Durán Morris. Grazas. Bueno, pois, moitísimas grazas. Un segundín, por favor. Porque quería anunciaros una cosa más, y es que estamos entrando en streaming. Hay gente ahora mismo, por cierto, buenas noches a todos los que nos están viendo desde sus casas en streaming. Avisaros a todos los que estáis en casa y los que estáis aquí, que el formato de esta noche no es la charla habitual donde Morris esté una hora hablando hasta que se canse, sino que queremos que sea algo interactivo, que desde casa, los que estáis en casa, nos mandéis mensajes en el chat que tenéis en YouTube, en la parte, bueno, en el lateral, podéis enviar preguntas. Y los que estáis aquí, sentiros libres, de verdad, de cuando queráis levantar la mano y preguntar, que de eso se trata, de que tengamos un coloquio agradable, ¿no? Divertido, Claro. Sentimental, puede que. Sí, cercano. Bueno, pois nada, o que iba a dicir antes, que moitísimas grazas por invitarme. Para min é unha sorpresa porque non coñecía a historia deste festival. Acabo de ver, grazas ao Concello da Estrada, grazas a vos, grazas en pensar en min, acabo de ver unha exposición magnífica, impresionante, sobre outras edicións onde se facían espectáculo casi parateatral na rúa. Acabo de ver incluso algún figurante que parecía de portada de película nas fotos que saían arriba, realmente impresionado. E nada, moitísimas grazas por invitarme. Espero que este sexa un rato agradable que pasemos. Eu estou aquí para un pouco respostar ás vosas preguntas e contarvos un pouquiño por dentro como é esta profesión tan querida do audiovisual, non? E nada máis, é unha, bueno, é unha putada, por así decilo, que eu me comentabades antes que isto facedes normalmente nun sitio cercano onde as 50 personas pois están xuntas e é moito máis fácil que se estableza o calor entre o que fala e vos. Non pode ser así, tócanos estar poucos, pero en espazos grandes. E é o que hai, contra eso non podemos pelexar, pero nada, aquí estou, moitas grazas. Bueno, vamos a comenzar. Tienes una trayectoria ya de más de 40 años encima dos escenarios. Sí, da grima, eh? Da medo, pánico. Creo que é lógico empezar con esos inicios en el teatro, ¿no? Y en el teatro tienes una obra de terror, además, un musical, del que vamos a ver unas escenas de los ensayos. Trona! Bueno, pues nada, cuéntanos un pouco de dónde salió esta idea, ¿no? Esta idea, bueno, se estivera Manqui estaría na súa salsa. Se vai vir o día 22, 22 creo que vén ou algo así, preguntádelle porque estará encantado. Bueno, unindo un pouco, eu empecé, pois mira, sobre o 79, nunha sala que tiñamos en Vigo, en teatro, e os primeiros anos dediqueime ao teatro fundamentalmente, e ademais non quedaba outro remedio porque tampouco había televisión autonómica nin había nada, non? Incluso o cine profesional creouse máis tarde. E íbamos actuando por asociacións de veciños, o máis parecido que pode haber á actividade que calquera grupo aficionado hoxe en día poda facer aquí na Estrada. Bueno, pois así empezamos e Artello era unha compañía pioneira, empezamos con Trarachispún, con un espectáculo infantil. Eu empecé a facer teatro no instituto, non tiña vocación temprana desto de decir vou ser actor, senón que unha profesora de francés no Instituto da Guía en Vigo, estudiando o que era COU, me invitou a participar no Día das Letras, como non, nos vellos non deben de enamorarse, atopeime con que me encontraba moi cómodo e me quedei no teatro. Bueno, pois fundamos Teatro Artello, estivemos moitos anos, e isto xa corresponde ao final, enróllome moito, eh? Isto corresponde ao final xa no 90 e pico, de Artello, onde un gran autor malogrado, Antonio Blanco, Toñito Blanco, que facía televisión, que escribía, era un amante do cine gore e montou unha película que era aquela famosa que chegou a falar no Congreso Rubalcaba dela, a matanza caníbal de los garrulos lisérgicos, que eran Julián Hernández, Manquiña, Belén.